Vamos facer na lancha de xunco, para iso faz falta o xunco. Empezamos por doblar así, despois doblamos a estes dos sentidos, vamos dando de voltas así, procurando apretar aquí nestas partes, nas puntas, para que quede ben suxeto que non se desfaiga. Damos de voltas. Voltas así, sacar o xunco. Unha vez acabado o xunco, seguimos os chiños que já temos preparados. Vamos a papel, o outro, echámoslo, echamos así, 3, 4, 5, tira a coxeta, estes pinchiños poden ser das silvas ou das acacias, qualquer cousa. Mais agora só nos falta temos un modelinho, temos unha folla de tamaño medio, pode ser de un loureiro, pode ser de qualquer outra planta similar ao seu corpo. E aí, xa temos a lancha feita.